Ola, son Pepe Lareo, son o xerente aquí de Comer e Picar. Levamos aquí en Betanzos 26 anos, cambiamos ora fai 4 meses para un local novo, aquí na Rúa do Castro número 8, en pleno casco histórico de Betanzos. E como ben sabedes, a partir do 15 de outubro, todo o mes de noviembre, facemos a temporada de repolo daqui, de Betanzos. Levamos xa varios anos facendo, a verdade, con bastante éxito, e lle botamos un dos produtos, é a pataca da terra, de miño, unha costela máis un chorizo de porco celta de Irixoa, e os garbanzos intentamos que sea de produto de proximidade, máis o lacón. Ola, bos días, son o cociñeiro do restaurante Vega, son Fernando, e vamos a preparar un cocido de repolo de Betanzos. O primeiro paso que vamos a facer é poñer a cocer o lacón. Con as tiras de costilla. Mais ou menos isto témolo a cocer sobre 2 horas, máis ou menos. Bueno, a mitad da cocción da carne, sacamos agua e poñemos a cocer uns garbanzos. Previamente, claro, que estean a remollo do día anterior. Despois de máis ou menos media hora que leven os garbanzos cocendo, pois sacamos agua para outra pota, supostamente, claro, da agua da carne, para cocer o repolo, que temos aquí outra pota. E aquí xa poñemos a cocer o repolo nesta agua. O repolo témolo xa lavado e botámoslo na pota. Pero seguimos sacando agua do lacón para cocer as patacas tamén. Añadimos un pouco de sal. Bueno, a mitad da cocción do repolo añadimos uns chorizos. Ahora deixamos cocer todo máis ou menos sobre media hora máis para as patacas, os garbanzos e o repolo. Bueno, máis ou menos despois de media hora de cocción do repolo, xa pasamos ao emplatado. Collemos o repolo, poñemos un pouquiño de garbanzos, poñemos unha pataca, e agora poñemos tamén a carne, un trozo de lacón, un trozo de costilla e un chorizo. E agora alineámoslo con un pouco pimentón e un pouquiño aceite de oliva.